O balonmán pontevedrés ten esta fin de semana unha das citas máis importantes do verán. Un ano máis a cidade volve a acoller o Campus da Aborcutura, unha iniciativa que naceu hai xa 9 anos e que ten como obxectivo principal que os nenos se divirtan aprendendo. Esta foi unha experiencia que se iniciou xa fai 9 anos e se iniciou pois, con modestia naquel momento, vendo as posibilidades de crecemento, vendo se había, digamos, mercado, por decirlo de algún xeito, e descubrindo que sí que había un oco importante que encher no mundo do balonmán, acercándose ás necesidades, tamén como dixo ben Davor, dos rapaces e das rapazas, as que lle gusta o balonmán e que lle gusta aprender cousas do balonmán, non? Estamos aquí por ellos y para ellos. A mí me dio todo balonmano, es una manera de y obligación, como yo digo, porque es algo, no es en la vida recibir y aprovecharte de lo que recibes. Yo creo que estamos obligados también, pues, transmitir todas estas experiencias, ayudarles en lo que podemos, pues bueno, para ver la realidad, la buena y no tan buena del deporte, deporte profesional en este caso, balonmano. Nesta novena edición participarán máis dun centenar de rapaces de toda España e incluso de México. Dende alí chegarán un grupo de 10 nenos e tres adestradores que deciden cruzar o charco para participar nun evento xa consolidado na cidade de Pontevedra. Nos encantaría poder en un futuro hacer becas, pero realmente es un sacrificio y un gran trabajo que estamos consiguiendo mantener un precio mínimo y ofrecer todo lo que ofrecemos para estos niños. Ropa de marca, intentamos equiparles para que los padres tengan los niños con ropa prácticamente para todo el año, ¿no? Con este campus preténdese inculcar unha serie de valores aos máis pequenos e así poder educar dende a base. Seguiremos aportando, pues, nuestro granito de arena para que esa formación de chavales, pues, se pueda seguir haciendo y a través del deporte en este caso y del balonmano, que como deporte muy relevante y muy significativo en la ciudad de Pontevedra. Ademais de adestrar e competir, do 29 de xuño ao 6 de xullo, todos os rapaces que participen neste campus realizarán diversas actividades como surf ou paintball. En todas elas, o deporte e a diversión estarán unidos.